podemos imaginar que se ia pasar isto. Por coincidencias da vida, Vero contounos ese maravilloso proxecto no que un grupo de persoas relacionadas coa ciencia, coa cultura, as mulleres rurais, puseron en marcha un operativo para agasallar con liberdade a unha desas nenas afganas que, por desgraza, viven baixo un goberno talibán, dictador, e que castiga con penas e con, sobre todo, con moita dor cando unha persoa, muller ou non, igual unha persoa, intenta exercer o seu dereito de liberdade. Eso que temos todos e todas aquí, elas e eles son castigados por iso. Entón, foron un montón de circunstancias as que nos pusieron hoxe aquí. O primeiro que pensamos foi que poderíamos pôr ese nome, cando conhecemos a historia del NAF, poner o nome del NAF a ese sistema solar. E soñando, pensamos que algún día poderíamos, a través dunha videoconferencia, falar con ela e que poderíamos coñecer, polo menos a través das redes, non? Pero ocorreu un milagre. Hoxe estamos aquí, gracias a un montón de persoas, gracias a que hai xente como Amaya, como Ana Ude, todas estas compañeras, Elena, que están dispostos a sacrificar moito da súa vida para que os demais poidan ser un poquinho máis felices. Que xa non ten palabras e non che sai máis que dicir para vos, que aquí todo é maravilloso, todo que ve é bonito, entón para ela eso é impactante tamén e non che saen as palabras para agradecer a todos, pero un gracias enorme a todos vos, compas. Vivín na Ramallosa, que traballei no centro de saúde da Ramallosa porque son médica de atención primaria. Entón, o primeiro que vos quero dicir é que ás veces vir a cole todos os días, ai, que pesadez, tal, cual. Quero que pensedes que sodes moi afortunadas e afortunados por ter dereito a esta educación tan maravillosa que se está recibindo en Galicia, onde deprendedes un pouco de todo. Eu recoñezo que fui moi boa estudiante e por eso fun quen de facer medicina, porque eu quería axudar o resto da xente e tamén sabía idiomas. Eso me permitiu traballar con Médicos Sin Fronteiras, entre outros lugares, en Afganistán, cando non estaban os talibán. Pero saber de primeira man o que é vivir nesas circunstancias onde moitas mulleres están obrigadas a usar velo pola religión ou incluso unha prenda que xa vos darán a coñecer as profesoras e profesores que se chama burka, que a teredes visto na tele, que é unha rejilla, non? Entón, Afganistán tanto quedou no meu corazón. E eu sempre que traballo por esos mundos, sempre intento aprender a lingua local. Así que algo do idioma deles deprendí. E ese é o enlace coa profesora en astronomía, Ana Ulla, que dá clases na Universidade de Vigo e que por eso, lamentablemente, non pode estar con vosco, porque realmente ela que organizou todo para que esta familia estivera aquí. Na miña intención de poder volver algún día a Afganistán, me metín nunhas clases de farsi, que é o idioma que se fala nese país, que por pura coincidencia había en Vigo. Aí coñecín a Ana Ulla e nos fixemos moi amigas. E cando hai un ano, os radicais talibán tomaron o poder pola forza en Afganistán, moitas de vos, moitos xa teríades visto na tele como a xente quería fuxir nos avións, etc., etc., ela dixo: as mulleres científicas e especialmente astrónomas, eu vou intentar axudalas a sair dese país porque as van matar, que é o caso de Elnaz. Elnaz estudiou ela pola súa conta astronomía, porque é moi inteligente.
E entón lle fixeron entrevistas na tele, alguna vez saía en YouTube, por tanto era público, que aínda que tan noviña, é unha muller con coñecemento, que o que non queren os talibán. E entón Ana Ulla, algún día mola traerei, prometo. Moveu Roma con Santiago, pero moveu, porque hai, como vos explicaba Cristina, cando nun país hai guerra e a túa vida corre perigo, outro país pode aceptarte como refuxiado político. E esta é a condición nas que ven esta xente. Entón, si esta nena non houbera estudiado inglés pola súa conta, todo sería moi, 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 moi complicado, porque Ana Ulla non se hubiera podido comunicar con ela por internet. O sea, que os idiomas abren moitas barreiras. En concreto, gracias a que ela fala inglés, toda a súa familia pode estar aquí. E logo, eu creo que hoxe estamos aquí gracias a unha conxunción estelar. Nigrán non é o sitio definitivo onde esta familia vai vivir. Van ir a Sobrado dos Monxes, onde hai xente acolledora que lle estén unhas habitacións, e van ir ao cole, etc. E agora vos presento outro elo da cadea de solidaridade. Ela é Elena de Vilaboa, íntima amiga de Ana Ulla, que vive en Vilaboa. E ela, con o vestido que fixestes, Pois eu os quero contar que Amaia, que é médico, e Ana Ulla, que é catedrática de astrofísica da Universidade de Vigo, teñen unhas profesións moi importantes, que están moi valoradas no mundo. Eu teño unha profesión das que vedes todos os días na calle. Eu teño un bar, un chiringuito na praia, que son camareira, e Ana Ulla é unha clienta do meu bar. E un día vivo a tomar algo, estaba un pouco triste, e díxome que quería falar comigo, porque xa non se lle ocurría a forma de conseguir o diñeiro que faltaba para todos os pasaxes, os voos de toda esta familia que había que traela dende a outra punta do mundo. Pois xa sabedes que vichedes no mapa o viaxe tan longo que hai que facer, e iso nun avión para 6 personas é moi caro. Ela explicoume, contoume esta situación, eu sentime sentime primeiro afortunada por ter a sorte de nacer na parte do mundo na que podemos axudar os demais. Non somos uns afortunados de vivir onde vivimos, de tener educación, de tener dereitos e de ter liberdade. Eso que damos por feito, que para nós é normal, na maioría do mundo non existe. E dixen, por suposto, vamos a facer algo. E fixemos un vermú solidario un domingo, unha actividade onde houve un telescopio solar para poder ver o sol, onde houve unha charla de astronomía, onde comentouse e contouse a historia de Ana e a súa familia e a situación en Afganistán. Fixemos un mercadillo solidario, todo o mundo fixo planisferios para entender como funciona o CEO, facendo da astronomía o contacto entre persoas, neste caso, ademais concretamente, de mulleres que viven en sociedades moi duras, onde non teñen dereitos de ser persoas polo simple feito de ser muller. Isto pasa todos os días, rapaces no mundo. Gracias ao universo, a nós non nos pasa, pero non podemos olvidar que hai moita xente que vive así. E todo o que este na nosa man, temos que facelo para axudar a esta xente, porque
se podemos axudar a unha persoa mellorar a vida dunha familia que alguén teña a oportunidade de desarrollarse como persoa, como muller e como profesional na vida, hai que axudar os rapaces. Entón, eu mañana non sei o que hei de ser, pero se xades o que se xades médicos, se xades camareiros, se xades barrendeiros, ou se xades o que vos dé a gana de ser, porque tedes oportunidade de serlo, por favor, unha vez na vida, axudade alguén, que non ten a sorte que temos nós. Thank you.